O gromo da peste porcina africana en Cataluña segue carrexando consecuencias para os produtores galegos de porco. As restricións ás compras de carne española por parte de outros países impiden sacar o produto ao exterior. E isto é un grave problema. O sector porcino español exporta 8.800 millóns de euros cada ano, dos que máis de 90 se corresponden co mercado galego. E coa villa ao estranxeiro pechada, boa parte do produto queda no mercado nacional. É dicir, hai excedentes. Moitos matadoiros están tendo problemas para xestionar as súas existencias, tal e como vaticinaba no termómetro o presidente de Fegapor, Pablo Meijomín. A situación é moi preocupante, un atasco total nos matadeiros. Como en calquera situación de exceso de oferta, o prezo da carne baixa, e isto supón unha auténtica dor de cabeza para os gandeiros. Estamos por debaixo de costes de produción. China impuxo recentemente aranceis ás compras de carne de porco español, pero iso non preocupa tanto aos gandeiros como as perdas ocasionadas pola peste porcina. Dende o sector estiman que se perderán uns 40 euros por porco, un problema máis para un agro cada vez máis castigado. Claro, isto é o que está acontecendo e, Óscar, volvemos contigo. Que están facendo nas explotacións para tratar de paliar esta situación? Desde logo, Rocío, situación complicada. Xusto aquí detrás, nestas naves, é onde temos os porquiños pechados. Claro, por temas de bioseguridade están aí dentro e nós estamos aquí fora cunha situación un pouco complicada. Como estades levando esta situación e que facedes para paliala, José Manuel? Pois, por menos, intentar levalo con humor, porque é o único que podemos facer, e pois sentarse un poquinho máis na oficina a intentar a ver onde podemos rascar para reducir costes. Apretarse un pouco o cinturón, porque onde reducides eses costes vos? Pois mira, reducir intentaríamos ser un poquinho máis, ser máis eficientes, utilizar piensos ao mellor que antes eran un poquinho máis caros e agora pois utilizar un poquinho máis baratos, xa temos motivo para usalos, aumentar ao mellor o listón do nivel de produción, é dicir que antes eliminábamos as porcas con 7 partos, pois agora mellor cada mellor baixar xa a 6, cousiñas así puntuales. Cousiñas pequenas que o que non podedes facer é disminuir a produción, non? Non deberíamos, porque hai uns costes fijos, é dicir, hai un número de animales por persoas que traballa, se reducimos animales teríamos que pedir persoas, non sería o máis lógico, porque depois o día de mañán, se isto recupera tamén, non seríamos capaces de remontar. Desde logo, tedes que seguir aí a tope e tal, e tamén un pouco para non ter menos plantilla, non? Para non reducir plantilla, non ter que despedir a xente. Exactamente. Sempre seguir producindo, intentar baixar costes para perder o menos posible ahora, e cando isto retome, pois seguir na normalidade. As exportacións que tal van, porque sí que sabemos pois que o mellor pois hai un pouco de medo fora a comprar ou intentan baixarnos moito o prezo, como pode ser o caso de China. Eu imagino que utilizarán, como vos comerciantes que son, de apretar no precio, pois eu compro che, pero, porque a carne non ten problema ningún, pero a máis baixo precio. Desde logo, vos, ao marxe de todo isto, do tema económico, como estades levando vos esta situación tamén, José Manuel, a nivel persoal, vendo que isto pode alargarse ata un ano? Intentando olvidarse deso. Isto é o día a día, nós temos que vir traballar igual que a semana que ven, o día de Navidad temos que vir, o día de fin de ano temos que vir, é o noso traballo. Amigos, resignación e resiliencia é un pouco o que vemos aquí nos amigos gandeiros como José Manuel, que nos atendeu moi ben. Imos lle dar toda a enerxía que poidamos a estes porquiños que temos aquí detrás, amigos, porque queda moita situación que revertir todavía.